facer os capazos más ou menos hasta esta altura. Unha vez que estamos a esta altura, que serían 6-7 capazos máis, por eso lles decía da habilidade de ir nivelando para que despois, cando se falla a forza, non se derrube, pasamos a taparos con esa tapa de madeira, e despois métese un calco. Unha vez que temos todo eso colocado, é cando facemos que a viga baixe e prense. E o que realmente o aceite que queda prendido na pasta, xa cae. E con eso remata o proceso de obtención. Vai a unha decantadora, que como explicaba Lupe, a auga e o aceite non se mesturan, é moi fácil de separarlos. Deixábase reposar, ainda que se podía consumir o aceite xa, según caía aquí, deixase reposar e listo. Ese é o proceso de obtención tradicional do aceite nesta zona. Non ten absolutamente nada máis. Como curiosidade, dices que para facer un litro de aceite con este sistema fa falta entre 15 e 20 kilos de aceituna, e agora co sistema moderno que se está empregando, ca mesma aceituna, con 4, 5, 6 kilos obtense un litro, e un litro de maior calidade, porque como se poden imaginar, nun proceso no que intervén un capazo como é isto, que é complicadísimo de limpar, era unha guerra eso. Pois, claro, o ter un aceite de oliva virxe extra que non ten absolutamente ningún defecto o paladar é moi, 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 moi complicado, porque sempre sabía a terra, o moho, a humidade, o que fora. Ora, no proceso, pois non intervén en este tipo de filtros. Inda que consideramos que é importantísimo manter vivo esta tradición, e así se vai a seguir. Pero non estou na guarda de pues adiante, claro. No, sí, todo perfecto, pero que dices, o aceite antes non era bom. No, non digo que non era, non sí, digo que non era bom. Sempre tiña algún sabor, xa sempre... Cristo. Claro, por eso digo que non sacábamos que... un aceite con un sabor tan... O sabor era exquisito, moito máis exquisito que o agora. Bueno, pois pues eso é... Hombre, eso non imos discutir por eso. Por eso non imos discutir. Sabes que me dixo moitas veces, que dixo moito aceite, e eu prefiero o aceite que se fazía antes. Son filtros que, e vamos lle botando aceite unha machacada, máis auga. E vai soltando o aceite e a auga, vai caindo todo por aquí. A auga, o aceite flota e a auga sale por outro, vai ser para fora. E unha vez que está a pila feita, pois poñemos aquelas madeiras, cubrímola, poñemos aquí tres paus para que chegue unha viga, e unha vez que está aí, empezamos a baixar aquela viga. Empezas a baixar, que é a prensa. É a prensa, vais deixando, hasta que despacio, porque non se corta a pila. E é quando está tendo todo o aceite, já, vai. Pois vai se quitando o aceite por arriba, e agora que sale por ele. E é o proceso que... O que hai? Non sai aceite, agua, sai aceite. Non hai... E aquí viñan a moer a aceituna toda a xente desta zona? Bueno, había máis moinhos. O que pasa que... deixarnos estropear, porque a xente joven emigrou e a xente maior, pois non... era maior. Entonces este, meu marido, que é da casa dil, era da casa dil, pois era moi entusiasta disto e procurou que non se difundira. Quantos moinhos había na zona? Na zona, pois, Villester había, Montefurado había, en Siqueiros, Parada Seca, creo que tamén había. E aquí viñan de Siqueiros, viñan pois como van agora, uns van ao moinho e outros van a outro, sí. Usted recorda moitas oliveiras na zona? De cando era nena, sí. Xa non son nena, son maior, pero sí, o recordo, sí, o recordo. E recordo tamén que as tiraron, porque houve uns anos que non había aceituna. E recordo que as tiraron porque ardía moi ben o lume. Entón, como non daban aceituna, pois tiraron os olivos. Algúns, non todos. E agora, pois, volven estar plantando.
E que lle parece... Pero xa non son, non sei, pregúntale. Que lle parece que se recupere de novo esta tradición? Ah, moi ben, moi ben. Todo que sea negocio, porque hai xente que te ha moito. Entón, pareceme moi ben. Veo como unha forma de vida que pode outra vez arraigar un poquinho. Eu non sei, agora se nos están poñendo as cousas, non sei, eu non... Temos un poquinho, pouco. Pero hai xente que sí, que dice que colle moito. Entón, se esos venden, supoño que serán axudas. Aunque non se viva deso solo, supoño que serán boas axudas. Canto fai falta para facer un litro de aceite, máis ou menos? Un cesto de uvas? No. De uvas, de aceitunas. Eu non entendo moito disto, Eu creo que dicía 5 kilos. 5 kilos para facer un litro de aceite. Sí. Aquí vive alguén en Rivas? No. Non era casa? No. Isto é, foi feito. Había unhas tablas ali que o que sale de aquí tamén arde moi ben no lume, e antes eran cociñas todas bribaínas, e agora tamén as hai. Entón tiraban o que salía de aí, porque era moito, tirábano ali encima para que se secara. Unhas tablas, e despois levábano para casa, para queimar no lume. Quedaba gusto collelo porque brillaba, agora non brilla, pero brillaba, así collelo así por arriba, e xa ibas quedando todo... Xa valía para comer, que nos eléctricos, non sei se a presión que lle metes aquí, tarda máis en decantar. E este non, este xa se iba se collendo con un cuidadinho así por arriba, e xa se podía comer perfectamente. Eso que está aí xa por arriba xa é aceite? Sería que ser aceite. Pero non é. Esta que tiñan, que coller o cupo cada persona que tuvera aceituna, se viñan co cupo ou non? Non, este é. Este era... Era un... O que eu recorde era un tío do meu marido que viña para aquí, era dele. Era da familia, e facía, viñan de Villester, viñan de ali do outro lado do río. Claro, a mellor chamaban o antes, ou a mellor viña e as aceitunas esperaban, porque ele traballaba de día e de noite. Tenía que parar en aceite? Sí. Aí era como cando son os moinhos para... Isto é as unhas medidas que eu tiño na casa. Eso, sacaba un aceite aquí. E despois, eu non sei ben... Tanto por cento que dava para o moinho... Se este corno... Este corno era unha medida. Se era... De aquí cobraban o corno, se era máis, era menos. Sí, pero tenía unha parte o balinero. Sí. Sí, claro. Antes non pagaban en dinheiro, porque non había tampouco. Cando iban a moer os moinhos tamén, deixaban unha parte o moinheiro. Pois isto tamén, e creo que... Porque daquela viña moitos, porque todo o pueblo, xa digo, éramos 65 veciños, ou eran. Entón, todo o mundo tiña algunhas oliveiras. Entón, cada un... Deixo que iba por sorteo todo, ou iba cada un pidindo o día? Non, cada un iba... Ou mellor non pedían o día, ou mellor viñan... E se tiña que traelo con vacas. E ese de Piñeiro baixaba no río, e despois iba ir... cunhas vacas que tiña e subían a facer. E ao mellor xuntábanse dous ou tres, pero bueno, ele dice que traballaba día e noite. No, claro, pero a la época... Entonces... La bueno, claro, cada un a mellor tiña 10 litros ou 5, sí, claro, cada un que fura, pero... Isto estaba constante, traballando, día e noite, non... Si, cando había aceituna, si, nos meses de aceituna. Thank you.
Que tal está indo a feira? Muy bien. Hai moita venta? Sí, sí. En que puesto estamos? El día, en el primero. En Jesús Blanco Mondero. Hola Jesús. Hola. ¿Cómo está indo esta mostra do aceite? ¿Cómo está indo a mostra? ¿Hai venta o non hai venta? Hai venta, hai venta, hai venta. Indo a feira do aceite? Bueno, vai indo. Sí, hai venta ou non hai venta? Sí, alguna hai sempre. E a xente gusta ou non lle gusta? Gusta lle. Hola, buenas. Buenas. Que tal nos está yendo la mañana? Bien. Hai gente? Hai gente. Gusta? Gusta. Gusta o aceite? Bueno, a todo el mundo está diciendo que sí. Tres generaciones. Tres generaciones, exactamente. ¿De dónde es Aceiroga? De Bendoyo, del pueblo que hay enfrente. Este es Benillo y nosotros estamos en Bendoyo. Es simplemente para que podamos tapar e non perder os aromas, entón, si eso, tapadelo así, máis, e quentádelo, quentades o vasiño, digamos, a temperatura do corpo, non? Ese sería, digamos, a temperatura ideal para probar os aceites. Tapámolo un pouco para que non se perdan esos aromas, e para que despois, bueno, cando teñamos así un poquinho quente, pues, metámolo en nariz e podamos cheirarlo, non? É dicir, que vamos a buscar? Sabes, vos digo que non vamos a traer nin catas técnicas, nin nada, non? Entón, vos si tedes así un tempiño, xa que estastes de tal, abídelo e cheiradlo, pois, o que noto aquí xa, por exemplo, son aromas, e estou acatarrado, de verdad, e levo tres semanas con un catarro e non son moi ben, noto tonos, digamos, como de erva recén cortada. O sea, non noto cousas raras, malas, que estén a disgusto, non? O que teño son tonalidades, pois eso, que son interesantes, non? Entón, aquí trouxen, por exemplo, unha rueda de aromas, que vai depender moito das variedades, non se ve moito, non, pero bueno, é para que vos facades esa idea de que hai moitos aromas que podemos andar apreciando nun aceite, non? Entón, está ese tono, ese pues, erva recén cortada, está a tomateira, está a figueira. Os lugares que teño eu, teño unha característica, levo moitos anos neles, hai moitas variedades de guía autóctonas mezcladas. Teño máis de 100 olivos centenarios, que terán 800 anos sobre o tempo dos romanos, que se fixo xa aí a boca do monte, que foi no siglo II. Non se sabe os anos que poden ter algúns olivos deses. Bueno, estaban olvidados, eu prejubileime, viñen pa aquí, empecé a rescatar neles, a limpiar, os olivos todos antigos, quitarlle todo o líquens que tiña, cuidalos. Bueno, agora van moi ben, dá gusto velos. A parte deso, pois fixen plantacións novas, todas que puden de sacadas dos centenarios, e máis algunhas tamén que plantei de fora, como o picual, tamén teño algunha máis arbequina, pero este aceite en concreto é o 100% de mansa brava daqui, de gallega, dos olivos estes autóctonos e máis algúns que teño novos plantados. E bueno, a característica do aceite, pois veis que é un aceite intenso, moi bon para ensaladas, pulpo e todo eso. Ten unhas características especiales, organolépticas, que xa a Universidade de Córdoba, non sei os análises que levamos aí, creo que uns 3 anos, pois deron unha categoría fora de serie. Un dos millores aceites que podía estar entre dos 10 do mundo os aceites de aquí da zona. Entonces, é un aceite moi especial que se pode utilizar aí, unhas características moi boas.